Así, as seguintes trampas, debidamente encarnadas, largaránse noutro fondo que nunca adoita ser demasiado lonxano do anterior. A profundidade na que quedan as nasas pode oscilar dependendo da zona na que se traballe. Habitualmente, os pequenos barcos de baixura non calarán máis abaixo de 35 ou 40 metros, tamén en función da época do ano. As nasas do polbo utilizanse desde mediados dos anos 70 e poden ser abertas ou pechadas. Estas últimas teñen unha boca de entrada en forma de funil que lles permite aos moluscos acceder de xeito doado, pero non sair. Este tipo de aparellos emprégase tamén para outras especies. Cando se recolle a boia, comenzan a subir as nasas. Mentre un home se dedica a recollelas, outro mirará que non veñan rotas, descarnadas ou demasiado sucias. O que está no alador encárgase tamén de sacar os polvos da nasa mentre outro home os mata cun punzón de madeira ou un coitelo. As nasas deben colocarse convenientemente no barco para volver a realizar un segundo lance o rematalo al lado de toda a cacea. A cuberta, o traballo está moi repartido.